María San Pedro asumirá as áreas de urbanismo, contratación, seguridade cidadá e mobilidade, persoal e UCA. Esta última durante pouco tempo, posto que a xestión da unidade de condutas aditivas está en proceso de traspaso aos Sergas. A UCA neste caso vai a depender directamente da alcaldía porque estamos nun proceso de transición. A UCA quedalle moi pouco tempo sendo de titularidade municipal, xa que, estamos, como digo, en procedementos para que pasen a formar parte dos Sergas e, polo tanto, estos poucos meses que nos quedan vamos a tratalo directamente dende a alcaldía e a xefatura do servizo para facer os trámites pertinentes coa Xunta de Galicia, coa FEGAMP, que son os entes neste caso que están levando o traspaso do persoal. Os concelleiros do PBBI manteñen as mesmas competencias e suman algunhas máis ao seu anterior goberno. Vicente Mariño seguirá á fronte das delegacións de Servizos Sociais e Mercados, engadindo competencias en sanidade, parques e xardíns e desenvolvemento industrial. E vai asumir tamén unha nova responsabilidade que quixemos crear, poñendo o foco nun dos proxectos estratéxicos para este concello, como é o polígono industrial, e vai a estar ao fronte do que é ese concellería que lle vamos a chamar de desenrolo industrial. Creemos que é un tema de gran importancia, creemos que é un tema ao que lle hai que prestar atención cada un dos días da semana, dos meses e do ano, e non é un tema do que se halla que preocupar unha vez cada 2 ou 3 meses para ver como van as xestións. Non, este tema é un tema que hai que seguir moi de cerca e hoxe Vicente vai a coller esa responsabilidade, como creo que durante estes meses se algo se avanzou no polígono industrial, creo que foi gracias tamén á súa relación coa Asociación de Empresarios e co tesón que puxeron desde a súa área. Herminia Pouso mantén a Concellería de Economía e Facenda e suma vías e obras, mentres que o concelleiro do Mar, Fernando Abrález, asumirá festexos. En canto ás delegacións que quedan en mans do PP, a Ana Barreiro será responsable de Cultura, Turismo e Igualdade, mentres que Alex Vidal xestionará as delegacións de Deportes, Innovación e Novas Tecnoloxías. A área de limpeza viaria quedará en mans de Emilio Pérez Outeiral, mentres que Auga e Saneamento dependerán de Vicente Reiriz. Pola súa banda, Víctor Reiriz levará Medio Ambiente e Alumeado Público, mentres que Ramón Doval farase cargo das relacións institucionais. Carmen Pérez asume Promoción Económica, Emprego e Xuventude. As xestións e relacións veciñais no medio rural e benestar animal dependerán de Eladio Muñiz, mentres que Educación, Formación e Promoción da Lingua serán asumidas novamente por Nucha Brión. Nos próximos días daránse a coñecer as tenencias de alcaldía, composición da Xunta de Goberno Local e dedicacións retribuídas que aínda non están pechadas.